Sí, hai un tipo, deixa marchar. Quería preguntarle a Ovelia sobre unha pensión de viudedade. Non se foi o que lle dixen eu, que estaba todo perdido. É un payaso, un mamalón. Deixa ir. Mira, da parcelaria... Vouche parcelar a cara. A cara se vou parcelar, veña. Que nós disso non facemos. Nós pisos protegidos non facemos, solamente non ten saída. Agora falaste, cara, sí, iso sí. Home, non dixo que queiras. Pois veña. Vale. Bueno, falamos logo, xa te chamo eu, sí. Venga, chao. Que tan burriños son, home. Son burros hasta decir basta, Piso de protección oficial, penseu atrás, home. Non, agora xa entrou en razón ao final. Quere que lle pagamos unha cidade da cultura. Amigo, que deixa que vas a outro prezo, Será por cartos, caralho, isto é cosa da Consellería de Cultura. Aí hai plata a tomar por saco. Home, queren ter o proxecto canto antes para que veña un arquitecto de fora a asinalo. Por iso, logo, o choio. Veña. Conta aí, cidade da cultura... Aí ten que haber, polo menos, un cine, non? Carallo, que cine, que hostias. Estamos falando de cultura. A ver, que pinta un cine nesta merenda? A ver. A ti gusta o balé? Home, eu balé, nunca fui moito... Como é o balé? Eu nunca vi un balé na miña vida. Pois como a ti o 99,9% dos galegos. Así que imos de meter, apunta aí, 2 teatros para o balé. Claro, como que 2? 2, grandes, e outro máis para a ópera. A ópera, sí. A ópera estáse traballando moito últimamente, Pero bueno, a ver se non caemos no comercial. Deixe guiar por min, home, a ópera non lle gusta nin a Cristo bendito. Así que veña, un bo teatro da ópera. Bueno, logo habrá que poñerlle un pouco de música desa da que non é de cantar, xa está, home. Chantamos un quiosco para que toca a banda, Niño, que banda? Xa non hai bandas, Ligue, xa non hai bandas. Agora o que hai son orquestras sinfónicas. Así que vou facer un teatro para a Orquestra Sinfónica residente da Cidade da Cultura, con camerinos, con luces, botiquín, o grande. Eu non o vexo, eu non o acabo de ver, macho. No. Mira, estaban as orquestras clásicas en toda a vida, Panorama, Costa Oeste, París de Noia, e despois ainda por riba chantaron a Sinfónica da Coruña máis a de Santiago. Que máis queres, Pois aquí soltamos outra e xa está. Onde comen 2, comen 3. E prenda aí a televisión que van comenzar os cigarros, e iso fica con todo. Oxe, os tiranos mortos en... Sorpresa. Ai, Musudorfiño. Ai, estou dando voltas ao sentido e aínda que me maten non sei que nos poden traer aquí hoxe. Pois dis que é amigo teu, Adolfo? Sí, pero é que amigos, agora mesmo non caio, É que ti, amigos, o que se di amigos, os sustos, Hitler. Mira que enfada a Stalin, pois eu tiña amigos en Europa, en parte do estranxeiro. Sí, ti era lo que se di moi popular. Como está o chino hoxe? Para, finito, que non tiño un amigo que mirara para él. Pólanse indo, a uns deportaba, a outros os torturaba, a outros os mataba. Vida, é o que ten, cando está de ser. Hoxe estás... E mañá non. E o convidado sorpresa desta noite é... Francisco Franco! Ai, Franquinho do meu corazón, claro, Paco, hombre! Claro que tal. Españoles todos desde Endaya, que non nos veíamos. Vencido y desarmado el ejército rojo. Que diamona é esta do exército rosa? Vou meter un fogo A mí la legión. Xavi, siéntate aí, por favor, home. Non me sea unha persona maior. Hai que respetar que se vayan os sentidos. Fala aí, home, fala. Queda inaugurado este pantano. Pois sí que ten gracia. Oite, Franco, é que tal a muller? Oite, é unha muller, o tipo, ele non vale un carallo. Agora a muller está cachonda, pero cachonda. La mujer española, morena, sufrida,
trabajadora y cara al sol con la camisa nueva, con bata de cola, que cuando besa es que besa de verdad. ¿Cómo está do riesgo este hombre? Un cachondo, a mí fai de gracia el tipo este, Home, comunista non se lleve, Cale calados que están agobiando. Escoita, Paquiño, el ojo, ¿qué tal por lo pasa la de Meirás? Contanos. Muy bien, hemos dado una fiesta esta semana con gaiteros y lo pasamos divinamente. Después de inaugurar esta magna obra, puedo decir que he estado... Oye, había un tiempo que non se veía Franco na televisión, Tampouco se perdía moita cousa, Bueno, e falacho por falar, Macías? O tipo ten os seus días, pero é gracioso. Nós imos seguir coa Cidade da Cultura. A ver, que lle meteremos aí? A ver, tíamos 2 teatros para o ballet, un para a ópera e outro para a orquestra sinfónica. Xa está. Só teño, o qué? É unha idea Franco, manda gracia. Bueno, non sei se somente, non. Historia, machiño. Hai que lle cargar ben o tema da historia. A que lle queres chantar ao instituto ou qué? O instituto non, cara, o instituto vai calcar alito. Isto é a Cidade da Cultura, aquí non pode vir a xente a moreas. Aquí só xente culta, principal, elegante, entendes? A ver, Así que imos de meter un par de museos. Veja, apunta aí. a ver, todo o museo. Sí. Hola, Lucio. É da xinta. Lucio, caralho, xa tires que te chamaba eu. Vai, Carlos. Sí. Disparamos un presuposto. Non hai problema. Non, sen problema. Non hai problema ningún. Metémoslle 2 museos máis e pista. Como? Unha hemeroteca. Sí, home, sí. Si, desas fixamos nós, a barrer fixamos. Bueno, o que ti queiras. Lucio, veña, saudiña. Chao, Lucio, chao. Machiño, este é o toro do sétimo. Me cago en... Xa te dixen eu que para a cultura sempre hai cartos de sobra. Ti dis cultura e salen cartos de baixo da terra. Allá. Mira, en momentos como estes son os que me dou conta que tiña que ter sacado un graduado. Pois, apunta aí que non nos esqueza o da hemeroteca. Non apuntei, porque non sei como se escribe. Que empeza por H. Empeza por M, hostia. Hemeroteca. Mira, xa o teño. Teño o método perfecto para aprobar o examen. ¿Sí? Sí, mira, inventei unhas gafas que lle podo poñer a chuleta por dentro. E cando as poño, o profesor non se entera. Costó, é perfecto, né? Eso xa, pero fico contigo, descarado, fico contigo. Imos por examen. Sí, vale, que imos chegar tarde, vamos. Ese barco velero cargado de sueños cruzó la bahía. Esos niños que chorro de voz ten esa muller, Isabel Pantoja, que la pillara as portas de 4 días. Mira, quen me dera a min poder deixar esta vida michelenta por un día, ainda que fora para pasar uns minutiños con ela ali naquele paraíso que é Marbella. É tóxico. Xa non sabía de ver a mí máis a ti, Pero nada, por moito que lle rezo a Santa Comba, non hai maneira, chico. No. Ai, mamá, que é la morena da vida. Suba, guapa. A tu vera, boa. Vostede é... Ai, Santa Combiña, que che debo unha. Vai para Santiago? Vou onde vostede queira, criatura, porque vostede é... Sí, yo soy esta. Isabel Pantoja. Ai, Isabel Pantoja. O meu soño feito realidade. Quen me dera que a porca da muller vixe isto, xero. Non fale así da súa muller. Ai, Dios mío. Cando Xulián estaba comigo, antes de que o meteran na cárcel,
todo era luxo e poderío. E agora, miren, por estas carreteras del demonio facendo autostop. Sí, o como usted queira, Roski, agarra o volante que vas ver, tío, que son maravillas de la humanidad. ¿Puede tocar una tecla? ¡Sáquese la desgraciado! ¡Qué reacción! No me esperaba esa reacción, una mujer como usted, hombre. Tenía que intentarlo, Santa Conviña, tenía que intentarlo. Pues original, ¿no? ¿Cómo que? Ay, migración. Ay, migración. Aquí como me estoy escarallando, cosas de mi vida. Pero digo, ¿una qué? Hemos dado un paso de frente. El español de Torcio. Como tengo esa cabeza tipo. Ponete esta gorra, Paco. ¿Pero qué es eso, amarillo? Compañeris, todos en pelotas. Vamos a mismar, sí, vamos a mismar. A ver, picando biches un caballo cancha. Hoy estamos de sorte. No hay ningún de esos sketches receitados por mal gusto. Por Timoche, voy a tener que layarme por lo que ustedes tienen que ver. Sí, dime. Ah, sí que hay una de esas pedras receitadas por mal gusto. Pero que más prometía tan felices. Manda nada. Vexe. Amigo, parece que quieres refrescar, É que este tempo xa non hai Dios que o entenda. Agora, calquera día venche un anticiclón das Azores que vamos bailando. Bueno, hombre, ¿qué tal? No, hombre, que pasa? Ai, o señorito, como se pan. Desde logo hai unha falta de educación. Amigo, hai unha falta de educación nos urinarios públicos galegos. Espere, que falta lle fai papel, hombre. Hombre, que churrasco de boi, pillabán, landrú. Hombre, que papel será por papel. Veña, ai, mamá.